vou ter un problema agora en 15 días, nun mes, grave, que non sei como se vai salir dele. Unha chica que está aquí vais a operar, que se opera dun ombro, cousa que igual vamos para certo tempo. Outra chica que estaba aquí, xa levaba aquí 2 anos e pico, bueno, cambia de destino e vaise para Barcelona. Outra baixa que teño na dos domingos, pois que tamén vai sacar un, bueno, este é máis breve, pero tamén vai estar. Entonces teño que incorporar 2 ou 3 personas, puxen varios anuncios, non aparece naide. Gestionar as baixas, sendo unha empresa pequena, é moi complicado. As baixas, isto é unha cousa que tampouco eu creo que non que está mal, porque, vamos, non sei se tú sabes, se non dicímolo, cando hai unha baixa nunha empresa, o empresario paga os primeiros 21 días, paga o total do coste desa traballadora, a seguridade social máis o sueldo, máis o salario, e despois, a partir dos 21 días e hasta os 18 meses, o empresario paga o 25% da nómina máis a seguridade social ao completo. É dicir, que unha baixa dunha persona suponlle a empresa pois en torno aos 800, 900 euros. Eso, non sei como se pode estar hoxe en día, é que iso é denigrante para un autónomo. A ver, que non ten culpa o traballador, estamos de acordo, pero que a empresa tampouco, o autónomo tampouco, arruínalo. Eso con unha empresa que hai por aquí, varias empresas, con 3 ou 4, eu teño un compañeiro aí que ten 5 traballadores e ten 3 de baixa. Como pode sostener unha empresa así? É imposible. É imposible. É un pouco o que comentábamos antes, non? Dices tú, bueno, cerro o negocio. Pero que cerrar tampouco podes cerrar. Non podes. Non podes cerrar porque tú tens un personal, tens que liquidalo, é que estás nunha encrucijada. Que deberían facer para... A ver, eu creo que había que sacar unha lei de protección un pouco ao autónomo. Porque o autónomo, digo, esas empresas grandes terán outros medios, terán outras historias, pero un autónomo que hai 3 ou 4 millóns de persoas de autónomos en España que ten cada un empleado, 2 empleados, 3 empleados. O que non pode ser facerlle a vida imposible. Xa o que se paga, xa vamos deixar o que se paga. Que se paga unha barbaridade, pero bueno, vámoslo deixar. Hai que pagar impuestos, estamos de acordo. Pero nun tema de eventualidade, como pode ser unha baixa, non pode ser que asuma todo a empresa. Claro, que neste caso falamos de que un 40 ou un 50% estaba asumindo a empresa. Bueno, o autónomo. O autónomo, xa che digo que o que ten que asumir. Hasta os 18 meses, que depois un tribunal médico declare que ou jubila ou tal. Pero durante 18 meses, o autónomo paga o 25% da nómina máis o total da seguridade social. Mais non tes o traballador, que tens que buscar outro, que tens que formalo, coa dificultade que hai de buscar traballadores. Exactamente. Que deberíamos, ou que debería cambiar neste sector para facelo... Porque isto creo que falamos moitas veces, que aquí acaba tamén moita xente que non ten a vocación. Non, claro que acabas porque non hai outra cousa, dices, vou para aí, traballo 1 ano ou 2, gano un extra, mentras busco outra cousa. E aquí que habería que facer? Pois claro, había que facer as escuelas todas estas de hostelería, realmente, quen vai ás escuelas de hostelería? Tamén o que non lle gusta nada. Salvo excepcións, Eu nas escolas de hostelería nunca hei conseguido xa traballadores, non? Falta como esa profesionalización do sector, non? Hasta está casi mal visto vir traballar. Se cadre a xente de por aquí de Moimenta que é capaz de ir traballar ás termas e gana ali 1000 euros, e vai ben ás termas, e dalle máis caché que vir traballar aquí nun bar. Que agora, antes, estamos de acordo que se facían moitas horas, pero que a xente que teño aquí fai 40 horas, e libra 2 días á semana. Sí, que non é como antes. Que non é como antes. A ver, aquí é así. Eu creo, cóstame que hoxe mesmo, en casi todos os lugares, están con estas condicións de traballo. Como afectaría o hipotético caso de que aplicaran a reducción de jornada? É que pouco máis ten que...
Sería complicado xa encaixar. Igual, prácticamente, pois, tanto a mí ao final, tanto me ten que boten 8 euros como a 7,5. Porque é igual. Que vai suceder en todo isto? Que se van reducir os horarios Do local. do local. Con iso que conleva que como sobrevive un local cada vez con menos horas de traballo e máis empleados. Tens que subir precios. Se subes moitos precios, baixo o consumo. É moi complicado hoxe en día Equilibrar todo eso. sacar, por tu date cuenta, eu non sei, pero uns gastos que ten un local. Entón, se quer, poñémonos a grosso modo que gastos pode ter un local como este. Venga, Vamos? venga. Pois mira, empezamos polos sueldos. Eu pongo no meu caso, 6 personas. Ponlle de sueldos 8.000 largos, pero bueno, entre 9.000. Sin contar seguridade social. No, iso é outro apartado. Claro. Sueldos 8.000 largos, 9.000 ponlle. Seguridade social, pago 3.400 máis o meu, 3.800 de seguridade social. Xa estamos en 13.000. En 13.000, tú vais sumando. 1.500 de luz. Sobre 600, 700 de gas. 15.000. Gastos así, vamos a poñer, pois, ao mes non hai quen che saque outros 500, 600 de averías varias. Mantenimiento. Do congeladores, que non sei que, non sei quanto. En canto vamos? 15.500. 15.500, vale. Pois agora tú, Claro, pero isto é todos os días, claro, pero sin produción. sin produción. Estamos falando deses gastos, non compramos Claro. ainda nada. Exactamente. Agora vamos comprar mercancía para vender. Pois como tú compras mercancía para vender, pois non sei, mitad, máis ou menos, do que tal. Outros 15.000, outros 20.000. Outros 20.000, canto hai que facturar? Ah, Entón, isto non está Terías que estar facturando uns 70.000 euros mensuales que non se facturan 70.000 euros mensuales, para que funcione. para que funcione o tema. Estamos falando, Porque non, claro, é que non estamos contando aquí nin mermas, ni mermas, bueno, nin... estamos poñendo que tamén hai outros ingresos, pode haber outros Bueno. ingresos. Que sucede? Como van sobrevivindo, tes un produto, tes o pan, que tamén se genera a través do pan, hai outros produtos que se venden, faz cenas, faz comidas para levar, que tamén Que é outra gama. Aquí estamos moi diversificados, por eso se logra sobrevivir. Outro tema que non comentamos é a inversión de todo isto. Bueno, claro. Montar un Inversión local como local este, desto- unha cociña... Isto baste é a moito diñeiro. moito diñeiro. Non sei o que, pero Sí, se dices 300.000, igual me quedo corto. correcto. Porque isto tamén vas pouco a pouco, non?